Melloran as expectativas en Ribas de Sil. O lume segue activo, pero a súa evolución é favorable. Os medios de extinción centran os esforzos a esta hora nun punto quente, nun piñeiral, por riba de San Pedro, unha aldea cuns 50 veciños. Que tal? Moi boas tardes. En Galicia quere que a tecnoloxía se desenvolva e tamén se fabrique aquí. Os proxectos que aposten pola produción na comunidade partirán con vantaxe nun plan que prevé crear 500 empregos ligados á seguridade, ás emerxencias e á ciberseguridade. Un dos criterios relevantes a hora de acceder a algunha axuda con cargo estes 40 millóns de euros é que os proxectos que resulten apoiados aposten por fabricar os seus produtos en Galicia. Un incendio nun alpendre acabou esta madrugada en traxedia na Baña. Os bombeiros atoparon o cadáver dun home cando traballaban na extinción do lume que calcinou por completo un antigo taller de carpintería anexo á vivenda familiar. Nos Gallardos, en Almería, hoxe toca regresar e comprobar que é o que queda en pé. O presidente do Goberno comprobaba a situación esta mañá. Os que volven atopan un panorama desolador. Montes calcinados, coches reducidos a ferralla e urbanizacións rodeadas pola cinza. La emergencia climática mata, lo estamos viendo en toda Europa, lo estamos viendo también en España, por desgracia, y en consecuencia tenemos que estar todas las administraciones y el conjunto de la sociedad a la altura del desafío. Galicia namora, conquista os famosos e non só para pasar as vacacións. Cada vez son máis os actores e cantantes que buscan aquí unha segunda residencia. O último en sumarse á lista é Dani Martín, interesado en mercar unha casa con vistas á nosa paisaxe. Última semana do Mundial que comeza coa disputa das semifinais. Argentina, Inglaterra e Francia-España. Son as 4 mellores seleccións no ranking da FIFA. Nico Williams podería ser a novidade na selección española pro duelo con Francia. Comezamos a semana con temperaturas suaves, quizáis non tanto para ir á praia, pero sí para facer outras actividades ao aire libre. Polo demais, esta tarde, no norte de Lugo, pode haber algún chubasco. Galicia busca posicionarse en seguridade e en defensa con incentivos para aquelas empresas que deseñen e fabriquen aquí os produtos que máis demanda o mercado. Gloria. Si, Marta, a Xunta vai destinar 40 millóns de euros para traer a Galicia grandes proxectos. Búscanse seleccionar socios estratéxicos que desenvolvan tecnoloxías no eido da seguridade, a defensa ou o aeroespacio. Como ti dis, Marta, vai selle dar prioridade a todas aquelas empresas que desenvolvan ou fabriquen os seus produtos aquí en Galicia. O Goberno galego di que esta estrategia industrial está aliñada coas políticas da Unión Europea, que quere reforzar a autonomía dos seus membros neste eido da seguridade e da defensa. O obxectivo é impulsar a industria galega da seguridade e a defensa apostando pola produción de sistemas que reforcen a protección da poboación, as fronteiras ou o medio ambiente, con solucións para mellorar a vixilancia do litoral, o rescate de persoas ou previr ciberataques nos servizos públicos. Para iso, a Xunta destinará 40 millóns para atraer investimentos deste sector a través dunha nova ferramenta. Vai ser unha medida pioneira en España. Imos apostar pola chamada compra pública precomercial. É dicir, apoiar proxectos que aposten por elaborar produtos, servizos ou solucións que a día de hoxe non están no mercado. É dicir, serían pioneiros as solucións que se ofrecerían dentro das empresas galegas. Terán prioridade os proxectos que aposten por fabricar en Galicia. Polo tanto, o que pretendemos aquí é que o coñecemento como tal permaneza no territorio, que as empresas galegas participen nesas cadeas de suministro e que o investimento deixe capacidade produtiva permanente na comunidade autónoma, transformando o coñecemento en capacidade industrial. Esta medida enmárcase na Estrategia Galega de Seguridade e Defensa, que prevé mobilizar 900 millóns de euros ata o 2030 e crear máis de 500 empregos directos de alta cualificación. O incendio de Ribas de Sil segue activo. A evolución era favorable grazas á tregua que deu o vento e a que baixaron as temperaturas. Pero agora todos os esforzos están nun punto quente por riba da aldea de San Pedro. Alejandro.
Sí, Marta, pois moi pendentes de como evolucione, xa que nos últimos minutos sí que se levantou algo de vento e ademais estamos no momento do día no que as temperaturas son máis altas, pero sí que nos comentaban de que contaban con estabilizalo nas vindeiras horas. Tamén podemos actualizar xa o dato de hectáreas queimadas, xa van 180 segundo o último parte de Medio Rural, aínda permanece activo, por iso durante toda esta mañá podemos ver os servizos de extinción traballar, medios terrestres como por exemplo motobombas ou brigadistas ou tamén medios aéreos como por exemplo os helicópteros que ata fai pouco pois estaban arrefriando eses puntos quentes. Lembremos que se trata dun incendio que se iniciaba este sábado e todo parece indicar que se orixinou a raíz dun lóstrego. Seguen os traballos para dar por estabilizado o incendio de Ribas de Sil, centrados agora en evitar que se reactive. Estamos en período de poder estabilizalo, non temos lume activo, vigilancia, liquidación e control durante todo o día. A noite axudou, baixaron as temperaturas e calmou o vento. O punto que máis preocupa segue sendo San Pedro, duns 50 veciños, polo piñeiral que rodea a aldea. Este de San Pedro empezou a arder tamén, pero ahora estou mirando para ele e vexo que é unha parte que nada máis que a que ardeu e Temen que se poida reactivar como a onte pola tarde. O lume comezou o sábado perto de Soutor de Rei, creen que orixinado por un raio. Pocos minutos recorrió hasta todos os pueblos de la parte de arriba. Preocupación, claro, que había. Nos momentos máis complicados chegou a activarse o nivel 2 de emerxencia polo risco para a aldea de Chenzas. Houbo que cortar o tráfico na estrada entre San Clodio e Casares e interromper temporalmente a circulación dos trens. A situación agora está prácticamente estabilizada, cos tráficos restablecidos e sen núcleos de poboación ameazados. Os últimos datos calculan máis de 180 hectáreas queimadas. O que xa está controlado é o incendio forestal que afecta aos concellos de Vimianzo e Laxe. Eran dous focos distintos que acabaron por unirse. O incendio afecta alrededor de 220 hectáreas de terreo. Cuando me lo dijeron, pues me eché a llorar. Y entonces, pues corriendo me vine para... No me llevaba nada más que la bolsa de los medicamentos. En Almería seguen regresando ás súas casas os desaloxados polo incendio dos Gallardos. O presidente do Goberno visitou a zona e prometeu recursos para a reconstrución. Coincidiu co presidente andaluz en destacar a cooperación entre todas as institucións. O incendio dos Gallardos deixa 13 mortos, xa identificaron a 6 e o lume pode quedar controlado durante esta xornada. Estamos ali en directo con o noso compañeiro Nuño. Sí, Marta, esas boas novas sobre o posible control do incendio chegaban nas últimas horas da man do último parte das autoridades sobre o estado do incendio. Os labores de extinción avanzan favorablemente e se a meteoroloxía continúa acompañando nas vindeiras horas, como dicíamos, pode acabar completamente controlado. A situación de emerxencia na provincia de Almería é agora unha situación operativa cero, ao tempo que continúan retornando eses desaloxados ás súas vivendas nas múltiples localidades afectadas. Este incendio, o iniciado no municipio almeriense de Los Gallardos, é o máis virulento e tamén o que provocou máis vítimas no que levamos de século en España. Son ata agora 13, delas foron 6 identificadas na última hora, unha delas sería de nacionalidade española e outros 5 serían mortos estranxeiros. Tamén deixou este incendio 7.000 hectáreas queimadas. O presidente do Goberno, Pedro Sánchez, lamentaba nas últimas horas tanto as perdas persoais como tamén as perdas materiais causadas pola catástrofe. Adiantaba tamén que este verán en materia de incendios en España vai ser complexo. Facíao dende o punto de mando avanzado no Concello de Turre, dende o que tamén comparecerá o líder da oposición, Alberto Núñez Feijóo, nos vindeiros minutos. ¡Uy, que ha entrado ceniza por debajo y ya está! No llevaba más nada, si llevo 3 días con esto de camisón. Llevaba esto. Me fui corriendo y llevaba esto puesto. No me llevaba nada más que la bolsa de los medicamentos. Así mismo salimos. Si no es domingo ni que no había misa, digo eso que se ha muerto alguien. Temos dificultades para poder escoitar a información dese vídeo que recuperaremos se non é posible técnicamente. Outro incendio que preocupa é este de Tarragona.
reavivou nas últimas horas pola forza do vento e obrigou a evacuar varios núcleos de poboación no concello de Querol. Unhas 400 persoas foron realoxadas e outras 2.500 permanecen confinadas. Os primeiros indicios apuntan a que o lume foi intencionado. No incendio forestal de Peñarroya de Tanstabin, en Teruel, 3 bombeiros quedaron feridos de distinta consideración ao sufrir un accidente co camión antiincendios no que ían. Este lume supera as 300 hectáreas e de momento segue sen control. E Francia segue ardendo tamén, destaca este incendio que se propagou rapidamente por un dos maiores bosques preto de París. Tiveron que evacuar vivendas, houbo cortes nas autovías e hai atrasos nos trens. As autoridades falan dunha situación moi grave empeorada pola intensa calor con máis de 40 graus nesa zona. Galicia convertese un verán máis nun referente europeo na loita contra os incendios forestais. Unha vintena de bombeiros de Bulgaria fórmanse estes días no Centro Integral de Loita contra o Lume de Toén para coñecer de primeira man o modelo galego de prevención e extinción. Unha bonda con apagar o lume, hai que chegar antes ca el. E para iso, cada segundo conta. O Centro Integral de Toén volve ser o epicentro da formación forestal en Europa. Esta semana, 20 bombeiros de Bulgaria enfróntanse a un exixente adestramento físico en técnicas de extinción galegas. Galicia é un referente para moitos países de Europa en técnicas de extinción e quizás destacaría eu o manexo do lume táctico, é dicir, o emprego do lume que facemos para extinguir os incendios forestais. Unha aprendizaxe técnica que exixe resistencia extrema e que está coordinada ao detalle polos axentes da misión sobre o terreo. Sorprendeulles a rapidez que temos en desplegar estes tendidos ao longo dun flanco. Bulgaria é xa o 5º país que se forma en Toén a través do Mecanismo Europeo de Protección Civil. É un honor e un privilexio estar aquí e aprender moito sobre o comportamento do lume, porque sabemos que España é un dos países con máis experiencia na loita contra os incendios forestais. Cando marcha esta quenda, outros 20 efectivos búlgaros collerán o relevo, unha estrategia compartida contra o lume que xa non entende de fronteiras. Moverse por Ourense vai ser máis rápido cando estea operativa a ronda leste da cidade. A infraestrutura sacará tráfico do centro e mellorará Mercedes a conexión coa A52. Si a Xunta acaba de licitar esta obra e permitirá reducir os tempos de viaxe para enlazar desde aquí en Benposta coa autovía das Rías Baixas. Agora mesmo este traxecto leva uns 7 minutos e cando a ronda leste estea rematada poderá facerse en pouco máis dun minuto. A previsión é que as obras comecen o vindeiro ano. A Xunta vai investir nelas máis de 12,5 millóns de euros. En Santiago, a imaxe da comisaría comeza a cambiar tras o incendio que obrigou a desaloxala hai 5 meses. As estadas anuncian xa o inicio inminente da rehabilitación do edificio, Nuria. Sí, será unha rehabilitación, Marta, longa e complexa que demorará varios meses. O lume daquel 12 de febreiro que se iniciara na Galería de Tiro non afectou a estrutura en sí do edificio, pero sí obriga a repoñer prácticamente por completo toda a instalación eléctrica, tamén de aire acondicionado, e a reparar as fachadas. A que loce para este lado, onde estamos nós, a avenida Rodrigo de Padrón, xa loce desta maneira, prácticamente cuberta por estadas, o que fala da inminencia do comezo das obras. De feito, foi cortada a circulación pola estrada máis cercana a este edificio para facilitar eses traballos. Polo momento non existe unha data oficial de reapertura da comisaría, pero a intención é que se reabra a comezos de 2027, que, como saben, é ano xacobeo. E en Cangas do Morrazo o bo tempo é sinónimo de praias ateigadas, pero os veciños están fartos dos visitantes que aparcan o coche onde queren, sen control. A Policía Local vai poder sancionar os que están mal estacionados nos accesos aos areais, algo que ata agora non podían facer. O domingo pasado baixou por aquí unha ambulancia e non pudo chegar aí abaixo. Con estes camiños tan estreitos teñen dificultades para pasar as emerxencias e tamén os veciños que ven como os usuarios das praias abeiran diante das súas casas, impedíndolles entrar e sair. Mesmo deixan os coches dentro de propiedades privadas. Se enche isto de coches dunha maneira increíble, aparcan en todos os lados, diante dos portais. Agora puseron as vallas aquí, ora o caos e aí na general.
Nos queremos que veña todo o mundo, pero que respeten as señales, hai ir a parkings, se están todos ocupados, pois que llevamos a facer. O problema de tráfico nas praias de Cangas agravase porque a afluencia de turistas aumenta no trasano para indignación dos veciños que levan moito tempo protestando. Ainda chamei a policía e me decían que eles non tiñan competencia aquí para vir ni nada. E é que en temas de tráfico a Policía Local só pode actuar en zonas urbanas, polo que dende a área de urbanismo do Concello decidiron facer cambios na cualificación desas zonas. Se delimitan determinadas zonas cercanas ás praias, donde podemos delimitarlas como núcleos xa consolidados, para que aí poida a Policía Local poder ter competencia a hora de controlar o tráfico. En total estableceronse 14 núcleos urbanos máis, que agora toca sinalizar un traballo a contrarreloxo. Son 78 cartéis novos que hai que colocar. No resto das zonas que non cumprían os requisitos de urbanismo, a regulación do tráfico segue a ser competencia da Garda Civil. Naia Darousa, o secretario dos socialistas galegos, pediu hoxe a implicación de Portos de Galicia para arranxar o paseo do Cantiño. Pero Portos de Galicia, a Xunta de Galicia, o Partido Popular, Alfonso Rueda, desatende esta instalación pública, non? Que estaba ao servicio para todos os veciños e veciñas deste concello. Nós vamos a reivindicar, xa o reivindicamos no Parlamento, seguiremos, non nos vamos a esquecer desta obra importante e a reivindicaremos permanentemente ali onde debemos facelo os socialistas e as socialistas no Parlamento de Galicia. Dende o BNG queren que o ministro de Transportes debería comparecer e dar explicacións ante as reiteradas incidencias do ferrocarril en Galicia. Pode haber circunstancias extraordinarias, non? Como hubo esta fin de semana un incendio que provocou a interrupción do tráfico ferroviario, pero esa reincidencia, esa multiplicidade de incidencias no transporte ferroviario e nas comunicacións, sobre todo de Galicia co exterior e tamén na zona do Eixo Atlántico, non? Que se veñen producindo de maneira recorrente, nos pensamos que son un motivo máis que suficiente para que o ministro compareza no Parlamento de explicacións. O novo Hospital de Montecelo en Pontevedra vai contar con servizo de radioterapia este mesmo ano. O centro presta atención sanitaria a máis de 300.000 pacientes. Mar Novas. O novo Montecelo completa este ano o equipamento. O Consello da Xunta acaba de licitar 10 millóns de euros para este fin, para a posta en marcha do novo Hospital Pontevedrés, no que se están a investir 200 millóns de euros en total. O hospital porase en funcionamento co inicio da actividade asistencial no servizo de radioterapia no segundo semestre de 2026. Coloca a Pontevedra na vanguarda tecnolóxica e, sobre todo, evita desplazamentos a outros centros para tratamentos de doentes da zona. E os españois valoran de forma positiva o servizo de atención primaria, de xeito especial a confianza e a seguridade que nos transmiten os enfermeiros e os médicos. Fanos sabendo que opinan, porque o certo é que 8 de cada 10 españois acudiron no último ano ao seu médico de primaria. Tamén temos unha boa percepción sobre a atención que recibimos nos hospitais públicos. En xeral, o sistema sanitario español ten unha nota de algo máis dun 6 sobre 10. Son datos do último barómetro sanitario do CIS. O Supremo avala o novo regulamento de estranxeiría, pero corrixe algúns aspectos relacionados coa protección dos menores. En concreto, no caso de algunhas autorizacións de residencia polo feito de que ese menor estivera casado. O Alto Tribunal tamén anula que se rexeita automáticamente a regularización con antecedentes penais. O Supremo di que se debe realizar unha valoración caso por caso. O Goberno galego, lles digo, ten pendente dende febreiro o traspaso da competencia para axilizar os permisos de traballo dos estranxeiros. Alfonso Rueda pidelle ao Executivo Central que axilice esa transferencia. Estamos no límite de levar máis tempo do necesario, coa urxencia que ten exercer esta competencia, e vendo agora mesmo como se anuncian traspasos casi exprés ás comunidades autónomas que o Goberno lle interesan especialmente, eu o que pido é o mesmo trato para Galicia, ni máis ni menos. E o Partido Popular volve citar o presidente do Goberno, Pedro Sánchez, para que compareza no Senado na Comisión de Investigación da Sociedade Estatal de Participacións Industriais, a SEPI. Xa o fixera na Comisión do caso Coldo. Ya compareció el pasado 15 de septiembre del año 2025, en la Comisión Coldo, y ahora tendrá que volver a hacerlo en la Comisión de Investigación sobre la SEPI, tras su inclusión en la última ampliación del plan de trabajo de esta comisión. Todo lo que rodea a Sánchez acaba imputado, procesado
o condenado. Nesa comisión escoitamos hoxe a exdirectora da Axencia Tributaria, Soledad Fernández, dixo que a súa recente dimisión non ten que ver coas supostas presións pola investigación das xoias que o expresidente Zapatero non declarou á Facenda e que están valoradas en máis d'1 millón de euros. Yo quería irme de este puesto mucho tiempo antes. Esto no ha tenido nada que ver con mi decisión de dejar el cargo, nada que ver. ¿Ha tenido paralizaciones, inconvenientes usted por iniciar estas investigaciones? Absolutamente no. O alcalde de Móstoles está imputado por acoso sexual e laboral a unha exconcelleira. Manuel Bautista, do Partido Popular, terá que comparecer para declarar no xulgado o próximo 9 de outubro. A exconcelleira denunciou que fora sometida a acoso laboral por parte do alcalde despois de rexeitar manter con el unha relación íntima. Hai hoxe 29 anos desta imaxe. España uníase como nunca contra o terrorismo da ETA. Millóns de persoas botábanse á rúa en todo o país e berraron basta xa tralo asasinato de Miguel Ángel Blanco, concelleiro do PP de Ermua, de tan só 29 anos. Ese berro basta xa fixo historia, aquel de 13 de xullo de 1997 en que se alzaron as mans brancas en contraposición aos que as tiñan manchadas de sangue, marcou un antes e un despois. A pregunta é se o chamado espírito de Ermua segue vivo. Foi unha execución a sangue fría. 48 horas despois de secuestralo, o comando donosti da banda terrorista que en anos anteriores asasinara a Gregorio Ordóñez, Fernando Mújica ou Francisco Tomás y Valiente, deixou maniatado nun monte de Lasarte o corpo de Miguel Ángel Blanco con 2 tiros na cabeza. O concelleiro do PP de Ermua, fillo de galegos da Merca, chegou vivo ao hospital pero morreu pouco despois. Tras 2 días contendo o alento, España enteira estourou de dor, rabia, indignación e impotencia. A unidade do pobo fronte aos violentos tamén se deu na clase política coa única excepción de Herri Batasuna. 2 dos etarras que cometeron o crime, Chapote e Amaya, cumpren desde 2006 unha condena de 50 anos de prisión. Nunca amosaron arrepentimento. O terceiro, Toto, suicidouse en 1999 cercado polas investigacións policiais. O concelleiro abertzale Ivón Muñoa, que lle cedeu ao comando o seu piso e coche, está en liberdade desde 2020. Tamén a cúpula etarra nesa época, Iñaki de Rentería, Amboto e Miquel Ancha, procesados en 2022 como responsables intelectuais, pero exonerados en 2024 porque o delito prescribira. Mentres, os pais de Miguel Ángel tiveron que trasladar os seus restos a Galicia cansos de que a súa tumba en Euskadi fose profanada polos simpatizantes da ETA. O 29º aniversario do crime coincide co momento en que o goberno vasco do PNV está a aplicar medidas de flexibilización a etarras condenados como o terceiro grao a Arcaiz Aguirre Gaviria, responsable do último asasinato da banda en 2010. O Concello coruñés de Teo é un dos moitos de toda España que hoxe celebran a figura de Miguel Ángel Blanco e que chaman a manter viva a memoria democrática e os valores da liberdade. O presidente do Parlamento galego, Miguel Ángel Santalices, encabezaba xunto á alcaldesa Lucía Calvo o acto en memoria do concelleiro asasinado. Un home de 52 anos morreu no incendio do seu alpendre na Baña. A Garda Civil investiga as causas. O Alboio, unha antiga carpintería familiar, gardaba madeira, maquinaria e vernices. O falecido facía traballos ocasionais e apareceu calcinado entre os cascotes. Tiñamos constancia, según os veciños, de que era probable que unha persona intentara apagalo porque había un extintor cerca do incendio, entonces non era capaz de localizalo. Entonces apresuramos e intentamos entrar o máis rápido posible unha vez que as condicións eran óptimas e empezamos a rastrear o que é todo o local en busca dunha posible vítima. Nas estradas galegas foi unha fin de semana tráxica. Morreron 2 persoas, pero tamén houbo varios feridos de gravidade. Un mozo de 20 anos morreu o venres pola noite en Vilalba ao bater a moto que conducía contra un muro. O outro accidente mortal produciuse na autovía do noroeste en Lugo. En Santa Comba, a saída da vía dun vehículo deixaba feridos os seus 4 ocupantes e en Ponteceso un coche foise da vía e bateu contra unha casa. Os 4 ocupantes do vehículo necesitaron asistencia sanitaria. Durante esta semana intensificaremos os controis, pois en calquera estrada poderemos estar realizando un control preventivo de alcohol e drogas.
Co fin de previr accidentes e disuadir os condutores que beberan, tráfico intensifica os controis nas estradas ata o domingo, Ana. Que ninguén colla ao volante baixo os efectos do alcohol ou das drogas, que son dous dos principais factores de risco nos sinistros con vítimas mortais. Este é o obxectivo e por iso estes días, circulando, se atopan na estrada con controis como esta, non se sorprendan. Faránse a calquera hora de día, en calquera vía, pero sobre todo con especial incidencia nas zonas turísticas e tamén de ocio, nun momento no que a siniestralidade vinculada a estas sustancias preocupa especialmente. O pasado ano en Galicia fixéronse máis de 31.000 probas e destas o resultado foi de máis de 900 sancións. Os responsables de tráfico din que con campañas como esta o que se busca sobre todo é sensibilizar e insistir en que a única taxa segura ao volante é a de 0,0. Espectacular foi o accidente dun coche no Paseo da Castellana de Madrid. Acabou nas escaleiras de acceso á estación de metro de Begoña. Chocaron dous coches e, como consecuencia dese impacto, un perdeu o control e acabou metido na boca de acceso do metro. Neste vehículo ían dúas persoas. Unha sufriu múltiples traumatismos e fracturas. O seu estado é grave. E unha nena de 9 anos morreu mentre se bañaba nas termas de Foncalda, en Tarragona, polo desprendemento dunhas pedras. Foi nunha zona de baño de augas interiores no concello de Gandesa. Os servizos de emerxencia non puideron facer nada por salvarlle a vida. A muller, unha muller de 24 anos, tamén resultou ferida de gravidade. En Vigo vai ir a xuízo o crime de lavadores no que un home matou a coiteladas a súa irmá no ano 2024. Esta mañá non chegaron a acordo as partes. As acusacións particulares non queren renunciar á celebración da vista para tratar de que o organismo dependente da Xunta que tiña a tutela do acusado pola enfermidade mental que padece asuma a súa responsabilidade no crime. Todo sucedeu neste barrio vigués o 3 de abril de 2024. Mari Carme acudira á casa do seu irmán Juan para darlle cartos. Xa na cociña da vivenda e sen que mediase discusión previa, o home colleu un coitelo e feriuna nas costas, brazos, mans e no pescozo. A muller non tivo posibilidade de se defender e morreu a consecuencia dunha hemorraxia. Segundo o relato da Fiscalía, no momento do ataque, o acusado sufrira unha descompensación psicótica. Levaba 4 meses sen tomar a medicación pautada para a esquizofrenia que padece. Juan foi detido pola Policía Nacional e permaneceu ingresado, sen declarar, nun centro hospitalario. O Ministerio Público considera anuladas as súas capacidades intelectiva e evolutiva, polo que pide que sexa absolto do asasinato e ingresado nun centro psiquiátrico durante 20 anos. O barrio de Lavadores aínda busca pechar esta ferida. Un incendio nun bar de Bangkok deixa 27 mortos e máis de 60 feridos. A causa máis probable é un fallo eléctrico no sistema de aire acondicionado do local. O incendio orixinouse pouco antes da medianoite nunha cervexería da zona norte de Bangkok, a capital de Tailandia. O lume estendeuse axiña polo local, que nese momento acollía unhas 200 persoas. Segundo o Departamento de Bombeiros, 27 morreron e 63 quedaron feridas, 22 delas en estado crítico. 10 dos falecidos xa foron identificados, son 9 cidadáns tailandeses e un do veciño Laos. A maioría dos falecidos apareceron nos baños. Cando comezou o incendio entraron en pánico, non había luces e non sabían onde ir. Buscaban unha saída ou unha zona con auga, dixo o xefe da Policía Nacional tailandesa. O local tiña 4 saídas de emerxencias, pero algunhas estaban bloqueadas por mesas ou elementos decorativos. Foi todo tan rápido que non tivemos tempo de pensar, asegura Usa Tasri, de 40 anos, que perdeu 2 amigos no sinistro e ela salvou a vida porque saíra a fumar cando o local comezou a arder. As autoridades sospeitan que o sinistro foi causado por un fallo eléctrico nunha unidade de aire acondicionado situada no teito do local. Hai 4 anos, 25 persoas morreron no incendio dunha discoteca na provincia oriental tailandesa de Chonburi e o seu propietario foi acusado de neglixencia. En Barreiros pídenlles aos veciños que reduzan ao mínimo o consumo de auga. Hai unha avaría na estación potabilizadora debido á tormenta eléctrica dos últimos días, Noelia.
Sí conseguiron pôr en marcha a planta, pero segue a haber fallos, por iso mantense esa restricción de reducir ao mínimo o consumo de auga para evitar o desabastecemento. Barreiros nestas datas se estuplica, a súa poboación pasa de 3.000 a 22.000, non é a primeira vez que poñen en marcha medidas para o aforro de auga e o primeiro concello da Mariña que retirou dos seus areais as duchas e só deixou os lavapés. Estes días en Barreiros hai que abrir menos a billa. Hai restriccións no consumo de auga. Moi difícil de controlar, porque o consumo va a ser o mismo. A xente va ao servicio, se ten que lavar a louza igual. O problema está na potabilizadora. Houve unha avaría e os niveis dos depósitos están moi baixos. Está funcionando ahora con normalidade, o que pasa é que é verdade que se alcanzou un nivel baixo nos depósitos, por eso insistimos en que, se reduza o consumo ao máximo para intentar que non chegue a haber desabastecemento en ningún momento. Na casa, cada un ten os seus trucos. Pois mira, en vez de ducharse 2 veces, unha vez. Ya está. Reducir el número de veces de poner el lavavajillas, reducir el número de lavadoras, o sea, no ponerlas por poner. Cada verán hai restriccións no consumo polo aumento da poboación. Pasan de 3.000 a 22.000 habitantes. Estou no camping de Benquerencia e procuro ser máis responsable posible. A avaría resólvese, pero aínda así, desde o Concello insisten no uso responsable da auga. O campo non rego. Nada de regar, nin encher piscinas e tamén desapareceron as duchas das praias. Os que non aturan a calor abafante dos últimos días están de parabéns, sobre todo se viven en Ourense. Alí, despois de semanas cos termómetros roldando os 40 graus, por fin respiran, Laura. Sí, cunha temperatura máxima prevista para hoxe en Ourense de 31 graus, semella que o verán aquí por fin de un respiro. Que é tempo de calor é sabido, pero as noites tropicais, a calor abafante e os termómetros por riba dos 40 graus puxeron a proba os ourensáns nas últimas semanas. Están acostumados ás altas temperaturas nesta época do ano. Pero, como decíamos, chegou ese respiro tan agardado e a calor deixou por fin conciliar o sono, abrir as fiestras e mesmo botar man dunha chaqueta a primeira hora da mañá. En Ourense xa case nin lembraban ver eses 21 graus en ningún momento do día. O domingo pasado era asfixiante, ese termómetro marcaba 45 grados. O sea que hoxe para nós isto é un respiro maravilloso, o sea que moi ben. Hasta este airiño aquí nesta calle que parece que corona, verdad que sí? Nas últimas horas foi fresco pola mañá, pero tamén por fin pola noite. De arredor dos 13 graus estivo a mínima en Ourense. Xa se pode respirar. De noche ya tú abres las ventanas y refresca inmediatamente. Baixaron as temperaturas na Conca do Miño, pero tamén no resto da provincia, tanto as mínimas como as máximas. Estuvemos horrible. Pero a ver. Hoxe parece xa algo máis fresquiño? Estáse bárbaro. De 41 a 31 hai unha gran diferencia. Hoxe semella que ata as piscinas e as beiras do río tomaban tamén un descanso despois de tantos días de actividade intensa. Din que convén aproveitar este respiro nas temperaturas. Xa vendrá todas as de color, xa verán. Pois polo menos esta semana semella que en Ourense haberá unha tregua e que a calor abafante marchará uns días para poder gozar do verán como ben merece. Seguimos en Ourense porque alí acaba de declararse un incendio forestal na zona de Untes. É un incendio con varios focos e os servicios de extinción están traballando xa para apagalo. Na zona están medios terrestres e aéreos. O incendio dos Gallardos deixa 13 mortos e hai 6 identificados. O lume podería quedar controlado durante esta xornada. ¡Uy, que ha entrado ceniza por debajo y ya está! Rocío acaba de volver a súa casa. Levaba 3 días coa mesma roupa. Llevaba esto. Fui corriendo y llevaba esto puesto. Está contenta, sábese afortunada. A súa veciña Paquita lembra como foi o desaloxo. No me he llevado nada más que la bolsa de los medicamentos. Así mismo salimos. Soubo que había un problema cando escoitou repicar as campás. Si no es domingo ni que no había misa. Digo eso que se ha muerto alguien. Arestora as cifras da traxedia son 13 persoas falecidas, 23 non localizadas e 10 denuncias por desaparición. A Garda Civil deu por rematadas as batidas. Y no nos confiamos de que no hay nada, de que es un troco y tal.
lo miramos, lo palpamos, lo tocamos. O presidente do goberno visitou as zonas afectadas, promete recursos para a reconstrucción e reclama un pacto contra a emerxencia climática. La emergencia climática mata, lo estamos viendo en toda Europa, lo estamos viendo también en España, por desgracia, y en consecuencia tenemos que estar todas las administraciones y el conjunto de la sociedad a la altura del desafío que tenemos por delante. O presidente andaluz agradeceu a colaboración institucional e pediu máxima responsabilidade fronte a un verán que augura moi duro. Y lo estamos viendo en un desorden climático con situaciones que son prácticamente desconocidas, muy excepcionales y cada vez más explosivas. Ata a zona tamén se desplazou o presidente do Partido Popular que nos próximos minutos ten previsto valorar o acontecido. O lume está estabilizado e agárdase que hoxe quede controlado. Calcúlase que arrasou 7.000 hectáreas. Italia prepárase para unha nova vaga de calor en Roma, onde as altas temperaturas son cada vez máis frecuentes. Xa buscan solucións para protexer a poboación. Entre esas propostas, reutilizar antigos túneles como refuxios climáticos. Javier Romero. Sí, estamos precisamente no Parque da Cafarela, onde hai unha desas canteiras desde onde extraían pedra no pasado e que nun futuro podería ser adaptado como refuxio. Digo no futuro porque iso é o que sinala o Concello. Din que estamos ante un proxecto a longo prazo, porque aínda hai moito que analizar. O que está claro é que esta cidade está construída sobre túneles onde hai canteiras, catacumbas e mesmo refuxios da Segunda Guerra Mundial. A idea é ver cales deles se poden habilitar nun futuro para crear espazos frescos onde a xente poida atopar refuxo ante vagas de calor como a que atravesará a cidade de Roma e boa parte do país nestes días con temperaturas que chegarán aos 40 graus e mínimas que non baixan dos 26. Por certo, que esas ondas de calor que houbo tamén en Inglaterra e en Gales puderon causar a morte dunhas 2.700 persoas, María. Os datos apuntan a un incremento inusual dos infartos, das paradas cardiorrespiratorias e de outras complicacións graves, sobre todo entre persoas maiores e con problemas de saúde previos. Os expertos creen que este aumento da mortalidade está relacionado coa calor extrema e co feito de que o país non está preparado para afrontar temperaturas tan elevadas. Moitos fogares británicos, por exemplo, non están acondicionados para a calor e a deshidratación e as noites cálidas dificultan que o corpo poida recuperarse. A maioría destas mortes concentráronse en xuño, o máis cálido rexistrado, cando foi necesario incluso activar unha alerta vermella por calor extrema. Bueno, os amarres están completo, con una lista de espera grande, pero ya no es solo por el estacional, sino un poquito ya lo que es el día a día, es habitual, ¿no? E é que se están pensando en buscar un atraque para o barco, non o van ter fácil. Na ría de Vigo, por exemplo, hai 3.000 prazas, pero están todas ocupadas. A ría de Vigo segue sendo un dos destinos náuticos máis atractivos do noroeste peninsular. As 3.000 prazas actuais destinadas para embarcacións de recreo, o dobre que hai unha década, non son suficientes. Hay 3.000 plazas, pero debe haber 3.500 o 4.000 barcos en la ría, entonces se necesita más plazas. Unha situación que o propio sector resume cunha frase: morremos de éxito. Vese a simple vista, non hai ocos baleiros nos pantaláns. Aquí no Náutico de Vigo colgan o cartel de completo, unha situación que se repite nos demais portos da ría de Vigo. Todos traballan coa ocupación completa e as novas solicitudes pasan directamente ás listas de agarda. Listas de agarda que non deixan de aumentar e que ninguén sabe concretar canto haberá que agardar para conseguir un amarre. Xa levamos un par de anos con un incremento importante, pero este ano, en febrero, hemos tido que rechazar clientes. Os portos levan anos reclamando máis espazo, conscientes das dificultades polas limitacións das concesións e do propio litoral. O club está intentando modificar a estrutura do porto deportivo e intentar conseguir máis plazas de amarre. O auxe do turismo náutico e o aumento de propietarios que empregan amarres anuais converten conseguir unha praza nunha auténtica carreira. O cantante Dani Martín, que últimamente non sae de Galicia, estivo no Son do Camiño e esta fin de semana no Porta América e quere pasar aínda máis tempo entre nós. De feito, quere mercar casa. Así lle lo confesou aos asistentes ao seu concerto do sábado. Polo de agora engadiu que ve o mercado inmobiliario moi caro.
Se finalmente os prezos afrouxan e consegue mercar esa vivenda, o cantante pasaría a formar parte dunha xenerosa lista de famosos que un día decidiron converterse nos nosos veciños. A espera de que Martín encontre casa a bo prezo, o último en facelo, este non reparou en gastos, foi Richard Gere, unha rutilante estrela de Hollywood atraído por Galicia grazas a súa muller, a coruñesa Alejandra Silva. Compraron en Oleiros, a costa ben da Coruña. Penso que vai atraer moito ben para aquí, para esta esquina de Galicia. Cando menos unha lesión de paparazzi cando poñan un pé aquí. Mais escépticos amósanse en Piñor co seu próximo veciño. Julio Iglesias, en Vilariño, un puebliño que sabe o que é. E por que non? Quen sabe se non está farto de tanto flamengo e caimán en Miami e prefiro gozar da vista dunhas vacas pacendo nun prado fronte ao terreo de 13.000 metros cadrados que comprou. Se cadra, cunha extensión así, o difícil será encontrar suficiente servizo que o atenda. Tamén na provincia de Ourense, na Pobra de Tribes, ten casa Joseph Fiennes, unha estrela de Hollywood moito máis discreta que Gere, pero que non pasa desapercibida entre os veciños. Me estou falando con el, saludando porque non sei que falaba. Xa noutra división están Alessandro Lecchio con casa en Nigrán e Belinda Washington que apostou pola Mariña. En Corrubedo aforrou o pastón da reforma dunha casa fronte ao mar o arquitecto británico David Chipperfield. Numerosos mosaicos con azulexos transformaron os rincóns de diferentes barrios de Santiago. Son as obras que nos deixa Julio Ferreiro, que acaba de falecer. Era, de feito, un prolífico artista do azulexo, Xavier. Sí, ademais deixa unha fonda pegada entre os seus veciños. Era coñecido como Gaudí Compostelá e aquí na Rúa da Espiñeira loce parte da súa obra, porque tamén noutros puntos de Compostela, como Vista Alegre ou na igrexa de Santa Marta, poden verse a súa obra. Despois de xubilarse en 2020, iniciou a súa etapa máis creativa e transformou os muros da cidade en museos ao aire libre coa técnica do trencadís, facendo mosaicos con anacos de cerámica que el mesmo cortaba, pulía e pegaba un a un. Quería mellorar o aspecto da cidade e facela con luz e cor un lugar máis agradable e alegre, e conseguiuno. Os seus restos vélanse no tanatorio de Boisaca, onde mañá terá lugar o funeral. E morreu Sam Neill, o actor que interpretou o inesquecible Alan Grant en Parque Xurásico. Tiña 78 anos, faleceu este luns en Sydney. Durante os últimos anos loitara contra un cancro. Tamén na Mariña, onde tamén podemos ter unha tormenta. No resto está o ceo bastante cambiante, con temperaturas xustiñas para a época do ano, pero agradables, non tanto para ir para a praia, pero sí para facer outras moitas actividades que a calor non nos deixaba, actividades ao aire libre. Ainda así podemos chegar aos 30 graus en Ourense, alrededor dos 25 como ven noutras cidades galegas que son un reflexo do que acontece no resto da comunidade. Como sempre, hoxe, despois de Terio e Información Deportiva, contamos todos os detalles. Pechamos o telexornal Mediodía cunha mostra de arte que reflicte o traballo doméstico. Obras de Buccelli, un artista que saca a luz a intimidade dos traballadores do fogar, algo que fixo el antes precisamente de dedicarse á pintura. Foi todo. Moi boa tarde.